Bueno, moi bo día a todas e a todos. Estamos aquí para presentar este libro, a historia da danza contemporánea na Galiza. Acompáñanos o seu autor, Afonso Becerra de Becerrea, e Valentín Faguín, responsable da Través Editora, que publica esta obra. Son máis de 300 páxinas divididas en 11 apartados que combinan textos e moito material gráfico que nos describen e nos achegan aspectos descoñecidos da danza contemporánea de Galicia, unha danza que bebe das nosas raíces, pero tamén da creatividade de todos aqueles danzantes que souberon aportar ao longo das últimas décadas imaginación e traballo para visibilizala e enriquecela. Este libro realmente é o primeiro estudo que se fai sobre a historia da danza de Galicia, unha historia marcada nos seus inicios pola enorme riqueza do folclore, do baile galego, e que medrou nos anos 90. Santiago foi realmente unha cidade que comprometeuse moitísimo ca produción e ca danza contemporánea, con a aparición de diferentes compañías que dinamizaron o panorama galego e que posteriormente foi moi recoñecida a súa importancia coa posta en marcha na época do bipartito, ca creación do Centro Coreográfico de Galiza. Eu definiría esta publicación, este libro, como un traballo importantísimo, un estudo riguroso que era totalmente necesario, porque nunca antes se fixera esta análise con este método, ademais de traballo sobre a danza contemporánea en Galicia. Alfonso Becerra de Becerrea, eu son Mercedes Rosonzo de Becerrea tamén, porque tamén son de ali, queremos e recoñecémonos moito na nosa terra. Pois é unha persoa moi importante, gran dramaturgo, autor, director e investigador, doutor de Artes Escénicas pola Universidade Autónoma de Barcelona, titulado superior en Arte Dramática polo Instituto de Teatro de Alí, de Barcelona, titulado en Interpretación no ITAE de Asturias, Premio Álvaro Cunqueiro da Xunta de Galicia do ano 2001, docente na Escola Superior de Arte Dramática de Galicia, que sabedes que está en Vigo, e colaborador habitual en moitas publicacións e revistas. No ano 2009, ademais, fundou, xunto coa directora deste Ana Contreras, a compañía Ónfalo Teatro. Creo que non hai ninguén en Galicia que teña ese perfil de investigador que ten Afonso para poder acometer esta empresa importante que era a recompilación de toda a historia contemporánea da danza contemporánea en Galicia. Comentar que a través de Editora, é un selo editorial que pertence á Asociación Galega da Lingua Galega. Este ano tivemos a oportunidade, o ano pasado, a GAL, de facer cousas conxuntamente, e por suposto que a seguiremos facendo no futuro. Non sei quen quere empezar. Podes empezar ti. Vale. E non se limita a facer un textiño de 14 páxinas, que era o que lle pedían máis ou menos, entón cría a base deste texto. Ten un título magnífico para unha editora, porque comeza por Historia de. Todas as editoras gostan disto, Historia de. Por que? Porque os ensaios de historia poden ser revisitados pasados 5, 10, 15, 20 anos. Isto é unha fotografía dunha realidade. Entón, a priori, as editoras gostan imenso deste comezo, Historia de. Depois, danza contemporánea na Galiza. Que dicer, ele é o primeiro que faz esta obra. Que dicer, esta obra é primixenia, é a origen de todo. Entón, que dicer, recebemos isto con muitísimo entusiasmo
Mas eu tamén quería aproveitar para indicar que, claro, o traballo do Afonso non é fácil. Un libro de historia de... as persoas que gostan do ensaio, cando leen un libro de historia de, ao final son como collage, ¿no? de outros libros, ¿no? A historia da Franza, pues, moitos libros pequenos. O desafío de Afonso Becerra era que non había moito non había moitas pezas para crear este collage, que dice, ele foi... Non había nada. Non había nada. O gran valor que ten este traballo é ese que... Pois, se fose unha historia de qualquer outra cousa moito máis divulgada, mas, bon, aquí o mérito é inmenso. Depois, este libro tamén está pensado para que en Portugal se lea ben. En Portugal a danza contemporánea ten un peso moito maior do que na Galiza, e para nós era importante para o autor, era fundamental que en Portugal fose coñecida a nosa historia. E depois tamén quería falar do autor no sentido de entusiasmo, ¿no? Que dicer, unha persoa, que dicer, isto non fai unha persoa máis plana, ¿no? Isto é feito por unha persoa que ten moita vitalidade. El todo o tempo insistiu en mimar as personaxes desta historia, que dicer, el estaba todo o tempo insistindo, temos que facer unha homenaxe ás persoas que criaron a historia, que criaron a danza contemporánea na Galiza. Todo este recurso de fotografías, en certo modo, é para que as persoas se vexan, ¿no? Que dicer, nós todo o tempo pensamos, vamos pensar nas autoras, que case todas son mulleres, vamos pensar nas protagonistas e vamos tentar, ¿no? Que cando lean este libro digan, caramba, eu estive aquí. E, pois, para finalizar, eu quería agradecer ás institucións públicas. Un libro como este, sen o apoio público, non daría. Entón, eu quería agradecer as institucións públicas que actuaron con servizo público, que foron o Concello de Santiago de Compostela, a Diputación de Lugo e o GADIC. Sen eles, este libro, tal vez existise, mas sería moito máis humilde. E, bon, grazas a eles este libro existe. Afonso, a vontade. Bueno, eu antes de nada, o primeiro que teño que facer é agradecerlle a Mercedes Rosón a súa sensibilidade coas artes e coa arte máis marxinada de todas as artes, que é a arte da danza contemporánea. Eso de que é marxinada non o digo eu para facer aquí un comentario efectista, senón porque no último informe do Consello da Cultura Galega, que está asediado aquí nesta mesma casa, do que hai datos, do ano que hai datos, é o 2018, que están todos os datos, a programación de danza na rede de teatros e auditorios de Galicia, de todo o que se programe, do 6%. Ou seja, que isto é que a danza en Galicia está marxinada, é un dato obxectivo, numérico, digamos, non? A cidade na que menos marxinada estivo sempre é Santiago de Compostela. De feito, eu atreveríame a decir que este é un libro sobre Santiago de Compostela. Por iso eu, cando estábamos ca idea de que íbamos a sacar o libro, chamei aquí ao Concello e chamei a Mercedes, enviei unha mensaxe dicindo, mira, queremos sacar a historia da danza. É unha publicación arriscada porque é a primeira que se fai, non hai nada. Hai todo un sector desde os anos 70, 60, porque xa incluso o ballet galego Rei de Viana utilizaba unhas metodoloxías que teñen que ver coa danza contemporánea, porque nin facía ballet, nin facía tradicional, utilizaba uns métodos teatrais que son os que utiliza a danza contemporánea, que ten moito de danza-teatro. A danza contemporánea, fronte á danza tradicional, os bailes de salón ou o ballet, crea movimento, non ten uns xustillos. Entón, é a danza, porque poderíamos preguntar, por que da danza contemporánea? Por que non fixeche un libro sobre a danza tradicional galega, que non hai ningún, ou sobre o ballet? Sobre o ballet, imposible, porque non hai ningunha compañía de ballet, porque iso require moito diñeiro, unha infraestructura enorme, non hai ningunha compañía de ballet en Galicia. É sobre danza contemporánea porque o crear movimento é a que expresa realmente o momento, e é a que expresa as inquedanzas, os desacougos, os soños, a que expresa un pobo, por decirlo de algún xeito, non? Entón, eu agradezolle moito a Mercedes Rosón e ao Concello de Santiago que auspiciaran a saída deste libro. Se non fora por eles sería moi difícil. Tamén a área de cultura da Deputación de Lugo, da zona onde eu son e onde está o Conservatorio Profesional de Danza da Xunta, que está en Lugo, e a Agadic. Eso facilitou que este libro de máis de 300 páxinas se venda a 15 euros. Entón, o prezo que ten este libro, hai no que decir, é un precio
que o ten, verdade, Valentín, grazas a que as institucións axudástedes. Entón, eso é moi bonito, porque é un libro moi asequible. Non é un libro nin de 20, nin 30 euros, nin 40 euros. É un libro de 15 euros. Entón, é asequible para todas as persoas. E eso é socialista. Eso é bonito, si ou non? Quero decir, claro, as cousas hai nas que dicir. Eu penso así, non? Decía que é un libro, se o ledes, veredes que é un libro de Santiago. Por qué? Porque é a cidade que acolleu a Sala Galán, que foi o berce da danza contemporánea. Pero antes da Sala Galán, nos 90, no 79, veu Linda Morrison Blancher, que é unha figura que temos que reivindicar, bailarina do ballet José Limón de Nova York. Linda Morrison unha bailarina dun ballet impresionante, importantísimo, que marcou tendencia na danza, o ballet José Limón, formada na Juilliard School, namorou dun abogado daqui de Santiago que estaba facendo un stage en Nova York. Veuse para aquí con el e abriu na Rúa Nova, creo que é, o The Ballet Studio. E aí foi donde Ana Vallés, Baltasar Patiño, Dolores Mayán, Dolores Fojón, bueno, toda a xeración que agora ten 64 anos, que pasan dos 60, son coreógrafas, donde veron por primeira vez vídeos de Pina Bausch, donde contactaron con Serge Gelabert. Quero decir que a figura clave da danza contemporánea, Linda Morrison, estableceuse no ano 79. Ahora non sei se na Rúa do Villar ou na Rúa Nova, que eu sempre as confundo, está aí no libro, abrindo de Ballet Studio. Logo, a principios dos 90, a Sala Galán e o Festival en Pé de Pedra. Eso foi a verdadeira eclosión da danza contemporánea, dunha danza que crea discurso. E eso foi aquí en Santiago. Ademais, coreógrafos internacionais de peso, como Isako Orikawa ou como Andrés Corchero, creo que tamén Ángels Margarit, crearon pezas en espazos de aquí. Ou seja, sí, hai pezas, hai títulos de pezas de xente moi prestixiosa, que isto témolo que reivindicar, que son pezas creadas para praterías, para a Fonte de Praterías, para a escalinata de San Martiño Pinario. Quero decir, a paisaxe de Santiago é unha paisaxe inspiradora para creadoras de danza. Entón, claro, como non iba a chamar o Concello de Santiago se iba a sacar un libro no que na maioría dos capítulos estaba todo o tempo a falar de Santiago de Compostela, das súas rúas, das súas prazas, das súas xentes? Era impepinable. E tiven a gran sorte que do outro lado do teléfono me encontrei con Mercedes Rosón, que é unha persoa con sensibilidade e con cultura. Porque, permitidme que o diga, pero hai moito político inculto. Entón, encontrarse con algunha política culta, pois sempre dá gusto. E, bueno, para non me enrollar moito, porque o mellor queredes preguntar algo, este libro recolle desde o Ballet Galego Rei de Viana, que se fundou no 1949, e que estaría nos preámbulos da danza contemporánea. Non é danza contemporánea, pero está nos preámbulos polo que dixen, porque é un tipo de danza híbrida, utiliza a hibridación e a teatralidade na danza, que son procedementos da danza contemporánea actual, non? Esos serían os preámbulos. Ata a época de eclosión, que coincide a primeira década deste século, a primeira década do 2000 ao 2010, coincide con Pé de Pedra, a Sala Galán, a Sala Nasa, que tamén produce e coproducía danza, olvideime de citala, o Centro Coreográfico Galego, e aí créase toda unha sinerxia, incluso moitas coreógrafas que estaban emigradas, como Estela Lloves, como Mercedes Rande en Alemania, en Suiza, retornan, créase a verdadeira operación retorna das artistas, non é retorna para camareiros, non teño nada a decir contra ningún traballo, pero tamén habería que pensar que artistas e científicas, investigadoras e personal cualificado galego que teñen que andar por aí fora, porque aquí non hai moitos medios, pois estaría ben pensar que a operación retorna tamén fora para estas persoas. En esa época, a xente da danza volveu. No 2010, veu a crise económica, cambio de goberno e corte.
E aí empezou unha época como de penurias, pero todo o que se avanzara nesa primeira década non recuou. Houbo tal forza nesa década que se nesa década saíron como unhas 20, casi 30 coreógrafas, na década seguinte volveron a aparecer casi outras 20. Hoxe, a nivel de coreografía, temos unhas 40, 50 persoas que son creadoras de pezas de danza. E para min unha peza de danza é igual que un libro, igual que unha obra literaria, ou igual que unha obra pictórica ou escultórica. Por iso falo da marxinación da danza. Porque aquí, se é un libro de un escritor ou dunha escritora, damoslle importancia. Se é unha obra pictórica que se pode revalorizar e meter no museo, damoslle importancia. Se é unha escultura tamén. Se é unha peza de danza, non é unha obra de arte que deberíamos de coidar e de dar mimos. E este libro vai por aí. É tamén un berro de reivindicación a todo un sector que está poñendo moito, porque eles son obxecto e suxeito da arte. Se eu son coreógrafo e bailarín, eu son o suxeito e o obxecto artístico. E é unha profesión dura, apasionante, e eu creo que exercela en Galicia deberíamos de reivindicalos moitísimo, porque é de heroínas e de heróis. Imaginadevos que unha filla vosa dice: quero ser bailarina, quero ser coreógrafa. Aquí. Pensadeo por un momento o que a túa irmá realmente se quixera dedicar a eso. É tela, é telita. Entón, eu creo que, claro, que temos que empezar a ser solidarias tamén cas artistas que están facendo un traballo bárbaro, non? Nada máis, porque ao mellor queredes facer preguntas e eu podería estar horas. Moitas gracias por as túas palabras, Afonso. Dende logo, dende as políticas culturais do Concello, aínda que xa non existen desafortunadamente nin a Sala Galán nin a Sala NASA, esas iniciativas privadas tan importantes, tan determinantes no proxecto cultural de Compostela xa hai máis dunha década, que no caso da Sala Galán que pechou as súas portas desafortunadamente para Compostela, porque complementaba moi ben a oferta pública ca oferta privada, pero nos dentro da nosa programación estamos esmerándonos moitísimo en todo o que son as artes escénicas en xeral e a danza en particular. Eu creo que neste momento estamos apostando dunha forma moi decidida por poñer en valor o noso patrimonio, a esas coreógrafas das que falan, programando e facendo cousas con moitas delas, poñendo a danza como un elemento totalmente vertebrador, que é o que dis ti, non? Que a danza contemporánea, a linguaxe contemporánea combina moitas elementos, non? De outras artes, e que para nós esa linguaxe contemporánea aúna teatro, danza e todo iso, e música, e creemos que é unha aposta na nosa liña de traballo totalmente determinante, non? Polo tanto, repito que tamén estamos moi satisfeitos en Cultura por ter colaborado con este traballo, que, como dixen ao principio, é un traballo absolutamente imprescindible, necesario. Non existía nada, ti partiches da nada para empezar a escribir esta publicación que dende logo é unha ferramenta extraordinaria para poñer en valor ese traballo que se leva feito en Galicia, e que Santiago neste caso xoga un papel, como ben decías, protagonista, non? Foi capital realmente. Sí, gustaríanos voltar a selo. Non sei se hai algunha pregunta. Outro asunto para ti. Sí, pues sobre isto non hai... Vai ser sobre os novos ministros. Que o tema. Pois conta.
Sería confirmación de que hai comisión polo tema do peleteiro mañá. Mañá hai a política e o venres a mixta. Entón é un pouco do Concello que esperades das reunións desta semana. Bueno, nós o que aspiramos é ter un consenso que permita sacar adiante esa peza da cidade tan importante. Nos facemos un plan para a aprobación do DAE, do documento da variación ambiental, que levaremos ao pleno ordinario deste mes de xullo, que creo que vai ter lugar o xoves día 29 deste mes, con varias opcións. É certo que neste momento do procedimento non é necesario apostar por unha proposta de ordenación única. Nos imos a levar 3 propostas que serán valoradas dentro dese documento, pero sin comprometer nada para a súa aprobación inicial, e dende logo o que queremos é buscar ese consenso entre todas as partes, tanto a nivel político como a nivel cidadá. Nada máis, pois nada, moitísimas gracias. Agora tesme que dedicar a mí.